Bueno, que idioma hai que coller aquí? Que hai que escoller? A ver, se estuvese o galego, pois ainda o collería, pero non hai galego. E isto non é galego. Hai xente que intenta vender que isto é o mismo co galego. Non, non é galego. Isto non é galego. É, ademais de Brasil, sabes? Como se fose o mesmo. Bueno, vamos alá. Español de España. Sí. Team Cherry. Vamos alá. Let's go! Este xogo guarda os datos automáticamente en certos puntos. Por non certo o programa mentre este non aparezca en pantalla. Vale? Vale. Bueno, miramos algunhas opcións por aquí. Bueno, audio. Se deixalo tal cual. De momento son do xogo ben. Voz de heroína activado ou desactivado. Guai. Por se berra moito ou que vas. Igual berra moito. Bueno, se cambiar o idioma en calquer momento. Idioma brasileiro. Mostrar logros. Mostrar mensaxes no xogo ao desbloquear un logro. Está desactivado. Activaremos isto. Mostrar os nomes dos portadores de cristal xunto con sus... Nah. Algo baixo. A ver, podo subir aquí no OBS. Se o subo de todo, non sei se é boa idea. A ver, ahora mismo estou no menú de inicio, o sea, no menú principal. O Windows e tal está todo a top. No OBS teño algo baixado. O piano. Non sei se é un piano que sona realmente. A ver, eu escoito de puta madre, pero claro, no stream é outra cousa. Bueno, imos ir ao... Isto igual hai que ir tocando. Esperad. Hostia, non me deixa axustar cas flechas. Vaya mierda. É que a precisión do rato brilla pola súa ausencia. Bueno, vou deixar isto activado. Supoño que se podrá desactivar se despois se vexo que é moi molesto. Vale. Vale. Sprintar. Coer. Vale, atacar co X. Saltar co A. Enlazar co B. Agullolín. Que é iso de agullolín? Co Y. Habilidade ferramenta RB. Sprintar RT. Eso que era como o Dash. Era o mismo co o Dash. O sea, o Dash era no RT. É que non me acordo como... A verdade é que, claro, de non xogar ao Hollow Knight, como fixeron moitas persoas estes días, que moita xente estuvo xogando Hollow Knight estes días en plan modo quencemento. Arpón LT... Bueno, isto ao final van a explicar no xogo aos poucos, vamos. Tampouco me vou liar, vamos ir ao... Estou enredando. Hostia, outra vez 4 ocos, igual que no primeiro. Vale, non teño nada que axustar, diría eu. Non. O brillo vou non deixar tal cual. A ver. ¡Ajole! ¡No! A ver, quero verlos. Ven túa beleza tan frágil e delicada, ven a túa paz teixida con fe e esforzo. Olvida o teu corazón enlazado no soño e a servidón. Cando despertes verán a túa verdade. A natureza dunha bestia ao descuberto. De loucura da tela lexana do director Romino. Estas cousas random, como cando comezaba o outro tamén pasaba mesmo. Buf, agora a luz está me molestando, a luz do flexo.
Imaginadevos que houbera... Estuve no pensando un día que houbera como un final rápido como no Far Cry 4, no que solo esperando acabase xa un dos finales. Esperando en plan 10 minutos ou 15. Pero bueno, non é o caso, porque aquí creo que xa se libera, polo que se veu no trailer. Nos pegan. Oh. Aí va. Uf, teño os cascos altísimos, Acto 1. Ah, iba por actos no primeiro, xa non me acordo. Tela lexana. Tea, tal caso, non? Hostia, é verdad. Non me lembraba ben diso, pero creo que sí que o preguntaba. O que pasa é que creo que nunca lle dei a no, entonces non sabía. Quen peta aí? Hostia, pouco máis morre. Enlazar. Como? Que dixo? Hostia, fai como un paso para atrás. Que fai? Un moonwalk de Michael Jackson. Joder, tío, estaba esperando. Hostia, ¿por qué non salta no aire? Non me falta as as do monarca, tío. Vale. Vale, de momento... Ah, mira. Hai un botón aquí, o B. Vedes que a interfaz aí debaixo da vida. Porque creo que esos son obxectos que despois vas poder alternar. Polo que lin por aí. Buah, tío. ¿Cómo se ve, chaval? ¿Cómo se ve esto, chaval? Bruta musgosa. ¡Hostia! Fragmentos de coraza. Vale, un xogo de Team Cherry. Claro, non me esperaba o rollo este pa baixo. O sea, non podes facer os ataques pa baixo como o cabaleiro, tío. Fai isto. Non podes facer un ataque así pa baixo. Hostia. Bueno, supoño que se golpeas a un enemigo sí que rebota. Sonido de música de Christopher Larkin. A ver, probamos agora. Ui, ai. Moveume. Vale, sí que fai como un rebote. Ah, hostia, amárrase aquí aos bordes. Era probando, joder. E curas esta, non se cura. É que se non me curo morro enseguida, Eu son moi manco. Aquí hai un segredo. Non hai segredos. Pensei que iba a ser máis áxil xa dentro do principio, pero supoño que igual de momento non. Que se me fai raro isto de... Fai aí como o rollo para atrás. Antes de xirar. Aquí supoño que tamén habrá segredos destos que rompes algunha parede. Que tes que ter o rollo cheo para curarte. É verdad que antes tamén se curou cando adoptou a arma. Ok. Wow. E quen carallo lle vai quitar a opción de quitar as voces de Hornet, tío? Se lle quita as voces, perde a gracia.
Hostia, pensei que retrocedería. E cúrase no aire. Efectiva Wonder. Cúrase máis rápida, confirmado. Vaya musgosa. Non sei para que sirve, pero aquí como se vai poder craftear, se supón que hai que coller de todo. Que lle pasa? Está lle dando unha volta. Hostia, doi a barriga. Doi a barriga. Ala vai. Que se me desmaya. Aí xa lle pasou. Ah, debe de estar ferida pola caída. Xa pode nadar no principio. É que no outro non era... A auga non era unha especie de ácido no primeiro, no Hollow Knight. Por eso non podías nadar como tal. Aquí esa auga é normal. Por eso pode nadar, ten sentido. Ajá. E non me deixo... É como se colle. Estou dando A, no A para saltar. Ahora. Ristra de rosarios desgastada. Creo que mo colleu co botón de ataque, pero estaba lle dando ao principio. Se me sigo tirando que... Ah, é ao principio aquí, non? Sí. Aquí volvo ao principio. Que pasa? Que me teño que tirar? Ah, non. Bueno, ao final, como este spoiler, se dache igual. Throne Master. Bueno, aquí non podo chegar. Ai, ao principio dache igual. Bueno, pero a mellor como este algún spoiler. É que neste xogo, algo que... A ver, é que noutros xogos coñezos ou non sei. É que cando se me abren dous camiños neste xogo dame rabia. Ah, non podo curarme ainda. Okay. Non me podo curar. Hostia, non sonan os... Non sonan as notis. Por non variar. Esperad un momento. Boas tardes, Agnostic Bane. Gracias por ese seguimento. Vale, a ver, no stream sonou, pero a mí non me sonaron. Pero xa sei por qué. O que pasa... O sea... Sabía por que era, mellor dito. Pero como hai tantos meses que non toco isto... Nada, como hai tantos... Sí, pero non os coito eu. Pero bueno, da igual. De momento me de fixar. Vale, vamos a ver. A ese froito este de aquí non chego, verdad? É que para curarse gasta todo, tío. Entendo que máis adiante non vai ser así. E claro, de momento non hai mapa nin hostias. Fruta doce que bueno, que medra nos ambientes húmedos. As súas semillas son tóxicas para a maioría das criaturas. Podes saber se condicionar para guardar herramientas, está na patada, sencilla, vale. Hostia, podrás cambiar de indumentarias? Dá por sentado, dou por sentado que sí. Bueno, falas de Steam solo, porque eu hai unha cousa que claro, non tuvemos en conta cando... Bueno, eu polo menos. Bueno, non sei se tapo moito o texto. Mira, hostia, transparenta un pouco a camiseta, tú.
Claro, onte falábanos, bueno, falábanos de Steam, pero realmente se sumas todo, todas as plataformas, hai xente de carallo. Sí, sí, co Game Pass... Co Game Pass... Hostia, outra vez, lle doi a barriga. Parece que vai ser o handicap no principio do xogo. Vais a acabar desmayando, me dá a mí. Capela en ruínas. Descansar. Ajá. Agulla, ferramenta de costura larga equilibrada de forma singular para o combate. A folla está marcada polo tempo e o uso. Seda, fío versátil producido de forma natural dentro da coraza. Cando se tenga suficiente seda, pódense curar feridas e executar habilidades. Ataca inimigos para repoñer a seda. Rosales, contas talladas en niveles materiais que se utilizan como medida de fe e como medida no comercio. Cada unha está grabado con fino deseño. Fragmentos de coraza. Fragmentos de coraza é oso que se utilizan para aplicar ferramentas e trampas. Mantén para romper. Contén 30 rosarios. Pódese romper e utilizar os rosarios para comerciar. É que isto é o típico de que xa non sei se vale a pena rompelo ou non. Isto é o típico de dos xogos así que hai obxectos que non sabes se vale a pena rompelos e, bueno, eu diría que de momento mellor esperar, pero... Vale, neste aspecto parece que sí que vai ter diferencias ca xogo original, coa precuela, co rollo do tema de craftear e demais. Sí, sí, estou de acordo. Hostia, aquí xa hai un miniboss ou algo. Madre musgo! Au! Mancadas manoloides presenta. Joder, non me apago aínda o chimpo ese, tío. Hostia, curouse 3. Ai. Vale, estou manqueando, xa sei, non pasa nada. Vale, Manolo. Pensei que se curaba 2, se curase 3. Joder, Manolo, manco. É sencillo de todo, pero eu son moi manco, lo siento. Vou morrer. Bueno, así sabemos o que pasa cando un morre. Non pasa nada. Non hai espírito nin hai nada. Que decepción, non? Molaba que houbera o vacío, tío. Bueno, esta non ten vacío. Ai, sí que tes a seda. Bueno, agora poñerémonos en serio, non? Pois sí. É que... Vale, vou xogar co stick, porque estaba xogando co pad e creo que o pad non é o mellor, Vou cambiar o stick.
É moi fácil, o que pasa é que antes estaba maqueando justo. É que estaba usando o pad digital, manejas moi mal o sea, con esto bueno, non sei se se ve, pero con esto manejas moi mal o puto personaje, mellor o stick analóxico, confirmamos. O que pasa que, claro, non sei se isto cambiará moito máis adiante, pero aquí é como que as curas non podes abusar delas, porque agotas toda a seda. Aínda que te cures 3, porque aí está a ventaxe, non? Gastas máis enerxía, pero curaste máis. Pero, buf. Boas, Jaco. Canto tempo? E aquí, subir, vale. Agora doy a barriga outra vez. Agora desmayas, por fin. Sí, aí está. Eu xa vos lo dixen, que se vai desmayar ao final. Bueno, xa me quedou a duda de que pasa ao morrer. Que eu a verdade que tiña un pouco a duda. Hostia. Levántate, arriba, non permitirei que morras aquí. Por fin despertas. Deberías coidar das túas forzas, viaxeira. É inútil gastar enerxía a unha veña doña nadie como a mí. Hostia, que bueno. Un personaxe protagonista que fala. Ollo. Ora o vexe, señora. Miña benvida a esta terra non foi amable. Tiña motivos para desconfiar. Así que eres outro peregrina. Sistes da escuridade para escalar o gran camiño e inclinarte ante a dorada cima. Non son unha peregrina, chámame Hornet. Non cheguei a esta terra por elección propia. Fun traída a este reino á forza, capturada por extraños bechos con velos. Que curioso, hai uns bichos na cidadela na cumbre da nosa terra. Levan velos ao servicio da súa fe, ou tal vez por esclavitud de algo maior. Entón buscarei a súa cidadela. Se esos bechos con velos tomáronse tantas molestias para terme aquí, penso averiguar por qué. Oh, que feroz, intimidante. O teu non é o espírito de peregrinaxe, o porte dunha cazadora. Benvida entón, viaxera feroz, até la lexana, nosa terra sagrada, aínda que embruxada. Antes de partir, permíteme a unha bella becho unha breve advertencia. Mellor mantén a arma desenfundada. O noso reino está atenazado por unha maldición. Que novedad. Outra máis. Os seus camiños son salvaxes e perigosos, e esa cidade da cima, aínda que algúns todavía intentan escalala, ningún volve para falar do que veu. Novo obxectivo, a gran cidadela. Ascende polas terras de Lexana para chegar á cidadela na cima do reino. Podes ver os obxectivos na pantalla tareas do menú. Por certo, acabame de dar conta... Esperad un momento. Acabame de dar conta que non puxen story en Insta de que estou en directo, que me axuda realmente en parte, pero quero poñelo. Dádeme un momento, a ver se me deixa isto, claro. Esperade. Enlace. Tal, aquí. Vale, xa levo... media hora de directo e ainda aviso ahora, pero bueno. Da igual. Vale, vexo máis xente por aquí. A ver, é que será unha putada que, claro, se é un xogo que queres xogar, non o vas a ver, sobre todo o día do lanzamento, pero bueno. Levas bo
o teu filo, cazador. Sen dúbida tes habilidade, así que non pretendo ninguna descortesía cando digo que aínda pareces un pouco frágil. Estou moito tempo cautiva, atada por extraños selos. As miñas forzas están mermadas, pero son recuperables. Para cando chegues á cidadela estaré preparada para afrontar o que me espera. Vale. Dios, cacho luz, ¿no? Ah, polo efecto de estar a oscuras. Joder, vaya destella, chaval. Eu entendo que máis adiante Hornet se desplaza máis rápido, non? Porque eu nos trailers vexo que móvese moito máis rápido. Entendo que é agora porque está como... Ray tracing. Está como... Eso, me dixo era mermada. Está nerfeada, que non me salía a palabra. Valle óseo. Vale. Ao estar na cidade ainda vai a máis lento. Eres unha compañera peregrina, é verdade? Vas a empezar a tua gran viaxe á cidadela sagrada. Non son unha peregrina, aínda que parece que recorreremos un camiño similar. Es peregrina. Bueno, supoño que dá igual. Todos debemos recorrer os camiños, subir e subir, aínda que a maioría caeremos moito antes de ver as grandes portas. Se eres prudente, deteraste aquí e descansarás un pouco antes de adentrarte nese peligroso mundo. Outro, e sigue mirando. Chegará a 1 millón. Igual é moito número que dixen eu, sobre todo polo problema das compras. Pero bueno, eso quere dicir que a xente está adquirindo o xogo. Hostia, que isto pensei que era... Me levaba ao dentro dunha casa. Oh, viaxeira, vas á cidadela, non? Bueno, antes de partir, enteraste aquí a conversar con a bella peregrina. Me tería un vistazo á mercacinda, ainda que me temo que non teño nada digno que ofrecer a cambio. Non te preocupes, se careces de bens para comerciar, ainda podemos facer trueque. En esta terra devota comerciamos con moneda da fe. Rosarios, esas contas de oración finamente talladas. Se compares algunha comida, dareche algo xusto a cambio. Vale. Vale. Tes rosarios soltos que che enchen os bolsillos. Podes encordar para que non os perdas. Pode parecer un arte sencillo, pero fai falta talento para que queden ben xuxeitos. Parece unha chave simple, pero quen sabe... Metal artesán. Isto será o equivalente ao que se usaba no anterior para mellorar a arma. E máis un artesán experto que os conhecidos necesarios podría facer algo bo con isto. Vale, fragmento de máscara. Esta vez é unha beleza, verdade? Din que te axuda a recoller rosarios polo camiño. Ahora xa compartirás algúns comigo, verdade? Supoño que isto é para atraelos, como tiña o anterior para recoller as moedas. Vale. Que estás construindo? Unha señal de algún tipo? Sí, moi avispada, un muro de desexos. Xa era hora de que este bello campamento tuvera un. Como arreglador residente, encargueime de solucionalo. Os muros de desexos son moi populares entre a lexana e útiles para... Hai moitas oracións en resposta. Dalles un lugar onde... Vale. Bueno, aquí non hai nada de momento. Teño a costumbre de usar o de pad en vez do puto stick, tío. Habrá aquí un NPC que repara os cartéis. Pô, é que hai tantos camiños posibles ahora mismo, tío, que non sei por onde ir primeiro. É o rollo deste xogo, tío, que... E de momento non hai mapa, que eu sepa. Porque o mapa normalmente abríase no start, non? Ou non? Xa non me acordo.
Xa, pero digo, co que botón sabría, me refiero. Non sei se era... Bueno, podíase ver nos controis. Hostia, pensei que morrería antes. Me cago en... Oh, Quitoume 2 de vida. Acábame de quitar 2 de vida ese bicho. Uh. Música de... encerrona. Chocan entre sí. Qué bueno. ¡Hostia, que quita 2! ¡Es verdad! ¡Merda! Olvidadme que quita 2. Por eso non me curei. Su puta madre. Confiéime aí, ¿Por dónde era, tío? Por aquí. Hostia, vaya mancada, tío. Porque confiéime totalmente pensando que ainda me podía curar. Merda, tío. ¿Dónde era para recuperar eso? Tío, ahora estou super desorientado. Non era por unha costa para baixo. É que non quero interactuar con ese hasta que recupera a choia. Non era por aquí. Ou era por aquí. Era por aquí. Onde era? Efectivamente, quítame 2, tío. Vale, era por aquí. Buena. Joder. Oh, non me fixo... Por que non me fixo o rollo para baixo? Ahora. Vale, ahora está o chino aquí. Como digo outro. Non me cambiará de zona se avanzo moito para a esquerda, non? Vaya. Ahora... Ah, bueno, está unha porta. Viches a doncella vermella, a gran porta escoitaba o meu canto e a súa infinita antigüedade abreu para nós. Vale, non puden falar antes. Da igual. Que sorte encontrarnos neste momento. Podemos aprender xuntos o gran camiño. O que das de mellor aquí un pouco máis. Quero cantar unha canción de gratitude a esta noble porta. Por certo, chame Xerma. Solo son outro humilde peregrino. Bueno, peregrino. Como a ti. Se algunha vez necesitas axuda no camiño, grita o meu nombre e encontrareites. Eu máis o meu corellón da sorte estamos ao teu servicio. What?
Porta, porta, porta. O mellor portal que coñecín. Porta, portador, o maior milagro que ocorreu. O camiño de Santiago. Pero isto non o colle automáticamente, tío. Non tens que tocar. Inspeccionar. Introducir 30 rosarios. Sí. Hostia, como vi bromando, chaval. Ai, o banco. Para poder activar o banco tuve que pagar, chaval. Boas, Farun. Gracias. Aquí estamos de volta despois de 4 meses. Peregrino, tes a bendición de recorrer os cementos da Telexano. Humíllate ante as corazas dos que deron a súa vida para soster o peso do noso reino. What? Tío, a mí o que se me fa raro deste Metroidvania, igual co anterior, é o tema do mapa, tío. Porque os que suelo xogar eu sempre tes un puto mapa. A médula. Ui, mi malaba, chaval. Aquí perderás a vida de golpe. E co rollo deste xogo, non sei se despois terás... É que eu me dá que... cheirome a que vas poder mellorar a armadura para reducir o daño que recibes. Me dá a mí. Non sei se estarei no certo, pero... Igual que noutros xogos como os Metroid, que recibes máis daño ao principio do que recibes despois, cando mellora o traxe. Había un tope de fragmentos, ¿no? Sí, 400. Esto me da que cae, ¿no? Hostia, fai un chimpo máis alto ás veces. Vale. Isto cae, ¿no? Iso que é un froito ou que carallo? Ai, non. Vale. Bueno, hai que ir quencendo pouco a pouco. É co Y. Colgante fragmentador. Ferramenta obtida. Equipa ferramentas no menú de blasón mentras descansas nun banco. Obtén a túa primeira ferramenta. Equipar. Ah, o logro. O que saleu ali tamén é o logro. Vale. Supoño que se escoitou o son de Steam tamén. Vale, pero sí que está ben que se vexa o logro tamén no xogo. Vale, había un banco aquí cerca, non? Que xa non me acordo. Tiña que baixar bastante, non? Espera, vou subir primeiro arriba de todo. Que seguramente teña que volver de volta. Os meus amigos os pinchos, volveron. A ver canto tardo en comerme pinchos. Au.
Joder, tío, ¿cuántos caminos hay aquí, tío? Tío, pero... Que quero visitar todo e non podo. Ou a un sitio ou a outro. Wow. No, por aquí non quero ir. Que me dá rabia. Porque divídese tanto en tantos sitios o puto... Hostia, ¿es esto? What the hell? ¡Ay! Pillóme desprevenido, ¿eh? Pero van aos pinchos, non quero que caen aos pinchos. Ai, mi madre. No, este xogo me dá a min que en xeral, ou polo menos a min, vaime costarme máis adaptar, que vai ser máis chungo co Hollow Knight. Ai, vou. Outro cantando. Oxanca, filos afiados e sentidos agudos. Na miña terra, así se saúdan os guerreiros, porque aínda que eres unha nena apenas saída do cascarón, tamén eres unha guerreira. A túa postura, a túa arma, as túas medidas, así o proclaman. Tes unha boa vista para a miña habilidade, vecho, pero deixei atrás a miña infanta fai tempo. Que pasou aquí? Vexo señais de batalla por todas partes. Estes extraños peregrinos no campamento de abaixo eran bastante dóciles, pero aquí arriba parecen haber perdido o xuicio. Aullan na oscuridade e atacan outros viaxeiros. Yakanesh. Mantén a arma desenfundada e non te descoides. O camiño é tortuoso e perderse solo invita á morte. Na miña tima son navegante. Estou facendo mapas destas terras. Poden tenerlos contigo. E tamén teño suministros se os desexas. Vale, que putada que xusto me queden 4 putas moedas para poder comprar, tío. What the fuck. Vale, o sea, mapa de terras musgosas, estas cosas cubiertas de veneno ofrecen desafío insuficiente para guerreros sables, Mapa de médula, que creo que é onde estou agora. Este xenta vale máis. Con esta pluma podrás añadir zonas que descubras ao mapa que... ¿Qué es con las cosas estas plumas? Tamén tens razón. Verifica tu ubicación en estas sinuosas terras que abrose dentro de sus medios de paz. Vale. Faise un pouco tedioso ter que volver a facer esto, pero bueno. Estas terras, os nomes danse libremente, ¿no? Son chakra, hostia. Portadora de anéis. Se as nosas cacerías volven a encontrarse, terás novos mapas para intercambiar. Hasta entón, adeus, portadora de agulla. Vale. Entonces, unha opción sería romper esto. Vale. A quen chama Shaka? A voz resona nas cavernas. Enténtenes en busca da miña mentora, a máis grande da miña tío. Sen embargo, non poden seguir o ritme e perdín o rastro. Viaxaría moito máis lexos, pero sigo movéndome e permanezo alerta. Reunirémonos. Bueno, o ideal sería que comprara... Non sei cal sería ideal comprar antes, pero vou comprar esta, que creo que é onde estou agora. E vía. O tido mapa mantén LB, ves, é con LB. Para ver un mapa da zona actual. Consulta o mapa detallado do mundo no panel do mapa do menú. Vale. Mapa actualizado. Vale, despois había que ir a un mapa, o sea, un mapa, a un banco.
e ponse a cantar moi... E que ido agora? Non sei se me acerco, cala a boca. Está ben. Oh, xusto hai un banco aí, pero non podo tocar. Toma pinchos. Aí está. Xa os estrenei. Mira, as moedas que me faltaban tiñas aquí. E aquí hai un susurrando. Hostia, doulle unha routada. É un títere! Rodearon de fíos, é un títere. Como se chamaba o ninja este de Naruto que usaba... Non me acordo. Sasori. É Sasori. Creo que se chamaba Sasori, non sei. Hostia. Por que non me atacou? Non vai. Casi me mata. Por que non me iba? Hostia, estáme fallando isto, Estaba a atacar e non lle daba ao bicho. Pero non era o que tiña marionetas. Sasori non era o marion... non me sale a palabra. Controlaba marionetas. Vou morrer outra vez. Ah, Kankuro. Bueno, sí, pero Kankuro é o da... Ese é o da arena. Pero Sasori non era un enemigo. Xo non me acordo. Equipar ferramentas, é verdad, que ainda non teño ferramentas. Vale. A gran cidadela ascende por as terras de Nerón e chega a cidadela. Esta é a misión. Esta é o mapa que está sin actualizar, by the way. Porque isto que merda de mapa, Ou é que esa parte do mapa non a visitei e por eso sai así, que tamén pode ser. Pode ser esta marca blanca donde estou eu. É que non me queda claro. Non sei. Non me queda claro. Non, a marca blanca é o obxectivo da misión. Vale. Home, xa sei, Kankuro era o... Hostia, como se... Véseme raro ahora, tío. Parece que me camuflo un medio co fondo, tío. Kankuro xa sei que é o como compañeiro de Gaara, tío. Hasta aí chego. Hasta aí lembrome. Espera. Vale, vamos a ver. Tosca baratiña que leva as organizacións permite recoller máis fragmentos da coraza que as estruturas abatidas. O sea que aquí que hai como... Isto que son como 3 huecos, pero despois hai equipar habilidade. Uf. Aquí está o mapa. Estaba rayando, puta. Un puto bicho cantando, tío. É que me noto moi torpe eu con Hornet de momento, Hostia, creo que este é un boss. Creo que é como a montura despois. Me dá que non podo romper aquí, Nah, faime falta unha mellora de algo,
vaya mierda. É que antes, antes de ter o xogo, vin algún stream e sí que vin durante un par de segundos que peleaban con ese bicho. E no tráiler aparece como unha montura. Eres unha pesada, dixeroncho algunha vez. Pronto deixarei estes camiños en ruínas, pero se te paras no sentimento abaixo, podes que volvamos a vernos. Paso por aí a menudo para comerciar cos peregrinos. Ah, mira, podo comprar outro mapa agora. Pois vou comprar este. Ah, mira. Arrasa, mira. Ajá. Gruta musgosa, vale. Consello antes de volver á tela esa. Senta nun banco. Non me digas. O banco está aquí, mira. O brasileiro spoileando xa. O brasileiro pero non podo facer nada. Ou é que agora ao volver cambia algo. Hostia, que está aquí. Que puto spoiler me acabo de soltar. Bestia, gran bestia gorda que con cada pisada o medo provoca. Cantemos xuntos hasta que seas libre. Que o vento resoe, que o ceo vibre. Oh, mira, doncella vermella. Esta pobre criatura está toda enredada en ataduras brancas. Seguro que coñeces unha canción para desenredala. Necesitaría un poder maior que a canción para romper estas ataduras, pequeno. O meu actual estado ni siquiera eu podo cortalas. Bueno, non te preocupes, se iniciamos algo, o camiño proveerá. Nah. Ven agora a ver se deixanos oír a tua voz. Canta comigo. Ven a cantar. Fai que as cavernas e camiños pongan a resoar. Hostia, pensei que o cantar do chino iba a ablandar as choias. Pues a verdade é que sí, parece que... Bueno, é que claro, igual vos o audio do xogo escoitádelo normal, non? Entendo. Porque iba a baixalo no xogo, pero casi que se o escoito alto é mellor que o baixe eu, ana máis. Vale, pois non toco nada. Hogar musgoso. Estos son enemigos, ¿no? Hostia. Botaflemas. Oh. Casi me da. Oh. Ao final, un que sei eu está xogando o xogo sin habelo comprado. Vaya puto ratilla, tío. Hostia, que non me fago vulnerable. Hostia, lol. Manqueada triple, Manqueada doble. Eu fago como a no LOL, pero negativo. Vale. Queo algunha abaixo. No. Que saleu aí? Unha trampa. Pinchos sí, pero... Hostia, clavouse nos pinchos ou simplemente...
Dou a sensación de que quedou clavado. Telledora da Lexana, con gracia protegiste, con fío curaste. Por favor, Eterno, ofrécenos menos. Joder, vale, a ver, sei que o xogo chamase Silson e ten que ver con, o sea, en plan co tema do canto da seda ou como se chame. O sea, que todo parece ter que ver con cantos por doquier. Tío, parezo de papel neste xogo, Vale, esto supoño que no podo romper. Vale. Me da que hai algo peligroso aí, non sei por qué. ¡Joder! Son moi manco, Tedes que perdoar, pero... agora vi a me vir os pinchos e comimos igual. Vale, xa entendo. Son trampas. Vale. Pensei que... Vou ser sinceros. Pensei que non manquearía tanto como estou facendo. Sabía que iba a manquear, pero tanto non. Bueno, e agora por querérseme agarrar... Escudo onírico, tío. Home, tanto como botar de menos... Lo que boto de menos son habilidades en sí, ahora mismo. Non o escudo onírico. Hostia, non é o símbolo de erra. Filla de unha terra lexana, os que permanecemos e esperamos moito. Enlaza a nosa forza coa túa, reclama o futuro do noso reino embruxado. Que vai, recuperar algunha habilidade? Oh my god. Lanza sedeña, habilidade seda enlazada. Presiona RB, ataca lanzando agulla hacia adiante e gastará seda. Podes equipar habilidades da seda na pantalla ou resón do menú. Habilidade equipada, vale. Vale, enlazada, enlaza a túa primeira habilidade de seda. Equipa habilidades de seda mentre descansa nun banco. Pero este xa se equipou, non? Oh. Oh. É dole. Será esto? Oh. Se viene. Como diría... Como se solía decir aquí, se viene. Joder, son moi manco, Non era co Y. É co B. Lista de rosarios desgastada. Son moi manco, Iba a dicir, puntuádame dun ao 10, pero xa me puntueu, menos 5. Tío, eu do mapa nestes xogos non o entendo, tío. É normal que se teña que ver así tan raro. É que claro, faltame saber onde estou eu no mapa. Vale, vamos a agardar primeiro. Xa, bueno, sí, faltame un obxecto, sí, pero... Bueno, de feito, falando deso. Vale, con esta pluma podrás añadir zonas de después mapa. Pero este é para marcar. A bruxa... Ah, é isto. Verifica a túa vecina estas sinuosas terras como a bruxa de oso. Todos os membros de nosa tribu poderán fabricalas.
Pode chegar a miña por un módico precio. Pois vou a comprar. A Throwmaster moroulle moito o canto desta. Vale, supoño que teño que guardar agora o que ti digas. Pois non acabo. Había que cambiar de zona para ver o mapa actualizado. Como era? Ou non? Como se come isto, tío? Como que eu contabilicei a pluma? Pero a pluma non é para marcar. A pluma non é para marcar no mapa. Isto non é para marcar. Pon aquí, podrás añadir zonas que descubras do mapa. Ah, para actualizalo. Para actualizalo. Ah, é que non me acordaba que facía falta algo adicional para actualizalo, tío. Vaya puta basura, tío. Que Dios. É que che fan todo... Ah. Que non me lembraba dese detalle, tío. Pensaba que co mapa xa estaba. Vale, no, ahora xa entendín. Vale, faltame unha moeda, creo, non? Hostia, como chimpa aí, Vaime con retardo. Como que che vai con retardo? Polo que di Alejo, te refieres? Mapa actualizado. Ok. Vale. Pero que pasa que sigo sin ver onde estou eu. Que é o que pensei que servía a brúxula. Pero bueno, da igual. A brúxula terá que equipar, sí, vale, pero... Entonces... A ver... Vale, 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 pues sí. Claro, de momento... Non podo equipar máis de unha cousa, non? Polo que vexo. Ou non. Porque estas son solo... Estas ferramentas son solo no choi amarelo. Vale, hombre. Ahora sí, joder. Por certo, salen os drops. O drop este do Silson. Que bueno, tes que facer unha subscripción para poder desbloquear o rollo. Vale. Agora van subir 400 mortes. Hostia, marchou o chino. Esto recargo, ¿no? Se viene, sí. Bestia campana. ¡Hostia! ¡Mimo! ¡Cúrate, pu! ¡Me cago en duda! Non teño energía. Con diola, macho. É que estou acostumbrado a poder curarme, tío. Estou acostumbrado a poder curarme. É como... lle estou dando aí... Xa, bueno, xa me dei conta que non podía curarme, pero bueno. No! Por que fixen eso? Bueno, xa parto con desventaxa, amigos.
Buah, que me quita 2 o fillo de puta. Como se tuvera 3 de vida logo. A ver, aquí xa me deixei morrer, por se non se notara. É que estou acostumbrado a telo das, tío. No! É que non quero facelo, tío. Non quero facer iso, faimo. Doulle por puro reflexo, sabes? Porque estou acostumbrado a disparar co B. Como no Metroid, tío. No Metroid disparas co B. E aquí doulle ao B por instinto, por reflejo muscular, ou como se chame, memoria muscular. Doulle ao B sin querer. Non lle quero dar ao B, doulle. Tío, que non quero darlle ao B. Non quero darlle ao B. Non quero darlle ao B, doulle ao B sin querer. Cago en Buda, tío. Nah, aquí vou morrer como un fillo de puta. Cerraron a porta, non? Ves? Xa fixen outra vez! É que son gilipollas, tío! É que son gilipollas! Quero darle para baixo, vai que non o ve! Que acaba de ser eso que sonou? Que foi ese sonido? Escoitache de la voz tamén? Ese plac? Ou ese chic? Ou non sei. Que carallo foi eso que sonou? Sería o Steam. Que foi eso que sonou? Que me está rayando. Da igual. Co paniqueo doulle ao puto B, tío. Veña, como un de vida, da igual. Nah. Hostia, é como... Como me golpeou aí? Con que me golpeou? Alguén me pode explicar? Alguén me pode explicar como me golpeou aí? Se non... Pero que hitbox ten ese bicho? Vale, X para baixo. X para baixo. X para baixo. Por que non foi o X para baixo? Da igual. Pues mira que é simple, ¿eh? Dios mío querido. En serio isto me matou 4 ou 5 veces? Cantas me matou xa? 5 ou 7 veces? Agora cambiou. Vale, mente fría, joder. E se lle fajo o RB fai algo. Esas bolas podránse devolver. ¡No! Non se pode. Hostia, como berra, ¿no? Parece un mono ahora. No sé. ¡No! Vale.
¡No! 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 ¡Mancada! ¡Ay, qué mancada, tío! Paniquei aí ao final, eh? Non é tan difícil, tío, pero eu paniqueo dunha maneira que non é normal. Hola? Podes saber por que non me fixo o rollo para baixo? É que eu xa sei que sona a excusa barata, pero lo churo que lle dou a veces o X para baixo e non me funciona, eh? Oh. Merda, xa me dá. E cae unha cousa que non sei se notástedes, que no Hollow Knight original non eres invulnerable durante un bo rato, cando che daña. O sea, non digo unha burrada de tempo, pero durante uns instantes eres invulnerable. Neste xogo non. E eu conto con esa invulnerabilidade e non a teño, tío. Estou afeito a tela. Estou me jodendo eu solo. O sea, aí non o podo esquivar. Non o podo esquivar. Se estou aí, estou jodido. Non hai forma de esquivalo se estás aí. Pues buenísima logo. Oh my god. Mi madriña, curéme pa nada. F anticipado, eh. F. Non hai. Cantas levo? Tío, que de que che quite 2 de vida cando tes 5 de vida, tío. Como se explica eso? Rabia, tío. Eu se sei que aí lle podo atacar de outra maneira ao mellor, pero bueno.
Oh! Merda. Ai, que o podo evitar. Bueno, para nada. Bueno, arriesguei aí, Joder, cas bolas da... Quitoume 3! Quitoume 3 a bola! No! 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 Paniquei, tío. Quitoume 3 a bola ou pareceu a min? Alguén me pode confirmar? Bueno, a única persona que hai. Hostia, por que carallo pa mí que me quitou? Faltaba a mí un xa, logo. É que non me parece difícil o boss, pero estou paniqueando que dá gusto, tío. Aquí igual ya puedo atacar, pero non sei se é seguro. Hostia. ¡No! Me cago en la puta. Tío, ¿por qué eres tan zorro, hijo de puta? Dios. Todo jodido. ¡No! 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 ¡Putas bolas! Me cago en tu madre. ¡Qué falso! Pois non paso deste try, tío, tampouco, tío. Cago en Dios, ten que estar a punto, Joder, a un golpe estaba, lo lazo. Se chego a morrer ahora, estaba a un golpe, tío. What the fuck? Derrota a bestia campana. Hostia, dalle unha rotada. GG easy os cojones. Era easy, pero eu son manco, tío. Que lle pasou a esta hora? Doulle unha volta. Que está nun mundo onírico. Alzate. Podemos sentir. A nosa seda. Modo Super Saiyan. É que parece que se vai transformar, Ben, nena, presencia o noso despertar. Dios. Estou cego. Consumiches o corazón de seda. Recuperaches o poder de regenerar a seda dentro da propia coraza.
Oh. Iso que significa? Acabou recuperar no tempo. Oh. Ou non. Non sei. Que significa, tío? Non entiendo. Esto que se... hilo de seda. Corazón de seda. Hilo de seda producido de forma natural dentro da coraza. Cando se ten a suficiente seda, pódense curar feridas e executar habilidades. Os corazones de seda regeneran automáticamente. Os corazones de seda regeneran automáticamente algo de seda. Atacan enemigos para repoñer seda. Corazones de seda. Teño un de 3. Non entendo nada. Ah, agora pode viaxar. Que eu sepa, a araña do primeiro era a nai desta. A araña do primeiro. Valle óseo. Vale, o sea, este é como a... Bestia horrible. Papaya. Papaya. Ah, mira, antes de entrar aquí vai dar a... Vale. Non había un banco aquí, by the way. Este é en mal estado. Po bicho, con as terras de arena volvéndose mortíferas, temo que non sexa seguro. Si, sin duda non está no seu mellor momento, pero este lugar leva sirvéndonos aos bechos de paso desde que calquera pode recordar. Ese é a fe, todos os peregrinos agora e no pasado, a nosa devoción mantense aquí. O campamento permanecerá e proveerá, sin importar os problemas. Va. Detrás de conocer cabaña... Bueno, estou sin blanca ahora mesmo. Inspeccionar. Reparación... Ah, isto que é para... No. Estos son donacións. Que collóns? Son misións secundarias. Isto que carallo é? Reparacións do Valle Óseo. Hai moitas reparacións que facer por aquí, pero necesito máis materiais. Só necesito ferramentas de coraza para poder poñerme a traballar. Non é moito pedir, verdade? Non podo donar porque creo que non nin teño tantas. Hollow Knight con secundaria, si, sí, isto xa se falara. O sea, sale creo que na propia página de Steam que hai misións secundarias. A caravana das pulgas. Son mosca humilde forasteiro destas terras e mestra da caravana das pulgas. Desexo axuda para que todas as pulgas poidan viaxar xuntas a salvo. As pulgas perdidas, desexo prometido. Recolección de vallas, dulzura, acidez, amargura, necesito todo con premura. Si tedes os preciados proitos, ven a jugar o gan muscoso e comparte o que teñes. Recolección de vallas, deseo prometido, vale. Esos tolos e violentos peregrinos que vayan polo gran camiño. Se os matos nos serían os úteis pola valla a partir sería sin duda un acto de piedade. Recompensa tal, vale. Incidentes do baño. Que pasa? Non estás... Non che gusta que haxa secundarias? Véseme bastante raro na cámara ou parece a mí? Véseme moi raro, non? Que me dá a sensación de que se me ve raro. O outro con tal de non spoilearme, o sea, de que non
de que non lle spoilee. Está avanzando rápido para que non lle spoilee eu. O sea, para poder verme a min. En fin. Ao final está xogando sin pagar. Será rata, tío. Mira que é rata, tío. Menos de 20 euros vale o xogo e non nos paga, tío. Outra vez por aquí, o muro dos deseos xa está colocado, listo para todas as pobres almas que se quedaron atrás aquí abaixo. A tener concede os desexos verdadeiros devotos ou eso din, e non hai nada malo en que nós, os desfeitos, tamén teñamos desexos. Incluso añadín o meu propio muro dos desexos, é xusto, o xusto é xusto, ao fin e ao cabo eu construín, creo que o reino debería darlle prioridade ao meu desexo. O sea que o que estaba construindo era isto. Vale, daría hecho se o estuvera. Home, non sei, baixar ao pirata, non sei se o pagastes ao final. Digo eu porque ti és capaz, máis que nada, de ser tan rata. Pero bueno, se o pagaches, bueno, pues aínda menos mal, logo. Bruta musgosa. Que o compraches logo en Steam ao final? Non podo porque non teño 200. Non me deixa, porque non teño 200. Teño 173. De feito, hai un obxecto aquí. Ah, mira, aquí salen... Ah, mira, as misións secundarias. Que non sei se me van... Ah, mira, aquí teño que recoller 12 chismes. É que aquí isto permíteme recoller máis fragmentos, pero non sei se se refiere... No, claro, a que me vai dar máis, pero claro, teño que renunciar á brúxula. Que a ver, a brúxula agora tampouco que me aporte moito. Interesábame saber antes onde estaba. Pero bueno. Bueno, por aquí é por onde abrín o camiño antes. Pues é que esta zona lembrame tanto ao nido do Hollow Knight, tío. E pensar que tuve que paguei por ese banco, tío. Vale, necesito 23 fragmentos. ¡Hostia! Pensé que non me iba a dar. Bueno, isto xa foi a repera, Isto xa foi a repera, No, é que... Non estou afeito ao rollo de que... Non sei, hai algo que non estou afeito, que non sei explicar moi ben o que. Se che digo a verdad, non estou afeito e non sei a decir a que. Quizáis a que non me quiten 2 putos puntos de vida tan fácilmente, pero bueno. Pero bueno, da igual. Eu ao final o da rexeneración da seda non acabei de entender. O sea, non acabei de entender o rollo este. Bueno, xa non sei nin onde se miraba. Igual teño que estar nun banco para miralo. Non sei, creo que sí, teño que estar nun banco. Porque se supón que tiña que recuperar ao lado do pincho. Aquí? No.
non che sigo. Ah, isto. Pero eu entendo que conseguí un corazón de seda, pero non entendo que significa eso, que teño máis capacidade de levar seda. Que podo levar máis seda. É o que eu entendo. Pero como falou algo de regenerar seda, ou é que creo que é que partes cunha seda base, pode ser. Creo que xa entendín o que cando quedas sin seda recuperas unha pouca. Pode ser eso. Bueno, tío. Eu de verdad... Eso podémoslo saber ahora. Ves, sí, é eso. No, ves, é o que che dicía eu. Cando agotas a seda toda, recuperas un pouco. Ves que recuperei agora un pouco... É dicir, partes da base que sempre vas ter un pouco de seda. E máis adiante, pois vas ter máis. Vale, quedanme 3. Quería coller os 3 fragmentos e darllos aí ao currante. Au. Tamén é que dá unha sensación de que estou acostumbrado a poder atacar máis rápido. E con esta de momento non atacas máis rápido. Ah, pensei que podía subir por aquí. Non se pode. Aquí estaba a guerreira aquela, non? A de Lai. Bueno, igual agora xa non está, igual marchou. Oh yeah. Sí, creo que marchou. Marchou. Vale. Coller. E por que non me colle? Mantón de peregrino. Vale, hai que dar pa baixo. Vale, son gilipollas, de verdad. Son gilipollas, de verdad. Doulle unha bola, non? Pero dito, eu creo que máis adiante a Hornet ten que moverse máis rápido, porque no tráiler desplázase moito, o sea, ten unha axilidade moito máis rápido. O que pasa é que a min faiseme moi raro o rollo do... O sea, no Hollow Knight era moi fácil de entender o rollo dos fíos. O sea, dos fíos, das medallas ou das mierdas estas. Pero ahora faiseme raro. Hostia, pensei que seguía o camiño para acá, pero non. Non chego aí. Oh, shit.
A ver, ser este xogo é máis difícil de primeiras polo rollo de que creo que o xogo parte da base de que vas saber xogar. O sea, de que xogaste xo a precuela. Cantos me queda? Vale, queda má mitad aí. Joder, cos escupitajos, tú. Hostia, que sí que apunta ás veces o cabrón. Sigue sin ter claro que se é isto antes ou despois. Hostia, casi me dá, Al final casi me matan os nonames estos, tío. Espera, vou volver para cá. Porque xa que estou aquí, vou matar bichos destos. Pero é como a que os rodean uns fíos e os domina, non? Deseo actualizado. O sea, conseguimos todos xa, sí. E que che fai dudar que sea... que sea unha precuela ou secuela? Bueno, se hai algo en particular, que a mellor no. Ou bueno, simplemente que non tes confirmado. Falas da infección que hai no primeiro xogo. Eu creo que non é o mismo a infección. Eu creo que é unha maldición que falan ao principio. E falase, sabes que hai como que hai unha seda que os envolve. E fainos... É como se alguén os poseera. Que a ver, eu pa min que a maldición de Radiance non é. Non ten nada, o sea, sí, non ten nada que ver. Aparte de que eso era en Hallownest, isto non é Hallownest. Vale. Entregar, vale. Depositado o mantón de peregrino. Prendes el deseo concedido. Concedido. Concedo o teu primeiro desexo. Collar de rosarias. Donación. Donar. Reparaciones de baño. Deseo concedido.
Anda, mira eso. Donaste estos suplementos de coraza, tal y como había desechado. Casi non podo creerlo. Os suplementos son valiosos, sí, excelentes para a artesanía e as reparacións máis versátiles. E non só iso, é que ademais o que xeches foi moi amable. É o tipo de bondade que non se ve moito en este cansado lugar. Bondades, debo procurar aprender desta terra e reclamar o que poida dela. Repuñar as peticións como a túa a menudo poden caixar en esos fins. Así foi por eso. Bueno, ainda así a axuda apreciase moitos, señorita. Moita sorte nas túas viaxes e que se te concedan todos os teus desexos. Está bien. Son moi comuns problemas locais, pero moi prácticos. Podes usalos para reparar case calquer cousa. E este capaz sempre necesita reparacións. Vale. Collar de rosario. Adorno con gran cantidad de los podes romper e utilizar rosarios para comerciar. Contén 120 rosarios. Claro, eu entendo que alguén me corrixa se me equivoco. Que cando morres perdes os rosarios porque é a moeda do xogo. E se non recuperas a alma, digamos, podes perder as moedas. Pero mentras estés nun collar ou así, entendo que non se perden, porque é un obxecto que non perdes ao morrer. Entonces entendo que isto é unha ventaxa, unha forma de ter os cartos asegurados no teu haber, digamos. Non sei se entendeu o meu punto, pero bueno. Hostia. Volvín ao inicio. Vaya caída, Vaya caída máis tonta. A ver, tiña curiosidade por saber a donde iba a parar, pero xa me estaba imaginando que iba a ir para o principio. E bueno, deixarme dañar por ese bicho foi moi triste. É que aquí as curas, notase que o xogo está feito para que non abuses das curas como no primeiro. Tens que pensar moi ben antes de curarte. A ver, que en parte está ben, pero por outra, pa mancos como a min, non. Bueno, non recibín dano agora de milagro. O famoso Git Good. Como? Como Git Good? Non che sei. Falas de algún término que explica o que eu dixen? Ah, Skilly Sue. Pero que ten que... Git Good. Non entendo. Get Good. Pero que... Non sei. Non sei que queres dicir. Non conozo... O Skilly Sue conozo, pero Get Good ese non sei que queres dicir. Que deixe de manquear, significa eso? Ou estarlo dicindo por... Non entendo nada. Ah, significa eso. Deixe de manquear. Pois eso é moi estupidez,
Bonito sonido. ¡Uah! Poderei coller o froito co... No. Vaya mierda. O sea, entendo que despois terei a habilidade de poder subir para arriba, ¿no? Porque se caes en buratos así, ter que volver a facer o camiño toca os huevos, non crees? Vale, aquí subías, aquí estaba cerrado. Fadastama. Que de ver che uña esta bella capilla, señor. A estrutura apenas se mantén en pé e non vexo signos de congregación. Exacto, foronse, todos fuxiron e escondéronse, pero eu non me irei hasta que arregle este lugar. Esta cidade de arriba xa ves, incluso agora na larga cadencia de televisión os bichos simples volvense tolos ante ela. É demasiado grandiosa, demasiado majestuosa, demasiado poderosa. O estado deste edificio é un triste exemplo de quenes se atreven a subir outro camiño. Por aquí non vin da outra vez. Bueno, aquí está cerrado. Non teño nada que ver. Hostia. É o que me fai pensar que pode ser unha precuela é por Hornet, pero que ao final Hornet agora mismo é como se estuvera nerfeada, o sea que non me queda claro. Eu de primeiras opto porque o máis probable é que sea unha secuela. Está dormindo, ¿no? Bueno, non leva a brúxula, pero bueno, de momento creo que vou pasar de tela. Hostia, esto que carallo é un campanario. Un banco. Bueno, falando de... Pues igual cambio ahora. Igual me va a fai boa falta. Ah, mira. Algo pronto para dar campanada. Son as 8:30, que coña, eh? Son as 8:30, que puta... Ah, mira. Oh, yeah. A putada é que se non houvese o problema que tuve co tema de Steam, podía levar o doble de horas xogadas ahora mismo, ou case o doble, sin exagerar. Pero bueno, porque eu de feito tiña a idea de facer un stream, facer stream toda a tarde, en plan, polo menos desas 4 e algo, 4:30. Este salto, bueno, parecíame xusto.
Bancada. Vale, y esto rompe. No. No. Hostia, o pincho, que retrocede, cabrona. Joder, en serio fixen eso? Casi cae outra vez nos pinchos. Lo lazo, Menos mal que se gardan nos bordes a Hornet, tío. Hostia, que foi para outro lado. Madre que lo parió. ¡No! ¿Pero cómo puedo maquiar tanto, tío? Bueno, de verdad, Que a mí alguien me reventa a cabeza. Tío, eso foi patético, Reconozo hasta eu, que foi moi patético morrer aí. Foi moi patético morrer aí. Me da mal rollo este bicho. Bueno. Son manco, de verdad. De verdad que son moi manco, tío. Vou paniqueando ahora, De verdad, Cando fai o salto para... É que cóstame moito o rollo de que non poida atacar para baixo, tío. É un hándicap que me está jodendo máis do que creedes. Sabes? O de non poder atacar libremente para baixo pareceme un hándicap terrible. Vale que tamén é unha ventaxa de poder saltar sobre os enemigos, pero... Este é o mismo sitio de antes, non? Ou non? O que os fragmentos eses eu non os vexo, tío. Non sei de onde os collo. Hostia. Este que son como os gusanos. Oh, son como os gusanos. Esto que é? Ah, mira, un fragmento. Vale, sí que se ven, sí. Y aquí hay algo, ¿no? A ver, a mí o que máis... Aparte de que me lían indo os controis, eu creo que a dificultade engadida en sí é o feito de recibir máis dano de certos enemigos. Eso que son ataques fáciles de esquivar, pero como eu son masoca, no aire, na auga, en todas partes, dentro das corazas, retrocedidos por dentro, tripas, maior opresión alrededor do corazón, ritmo pulsante, enfermedad, vida, morte, algo peor. Indagar, hai que indagar máis. E non podo subir por aquí, claro. Necesitas garras mantas. Ou algo equivalente, claro.
Casi me mato, tío. Mira que son un cagainas, Reconozco que son un cagainas no xogo este. Bueno, no Hollow Knight tamén. Pero teño que vos decir unha cousa. Non é o mismo xogar solo que xogar sabendo que te están vendo. Ainda que solo sea unha persona. Non é o mismo. Non o digo como excusa, pero... Porque hai xogos que... Digo porque hai xogos que teño xogado solo, que sei que se os streameo vou xogar peor que se xogo solo. De feito, hai un xogo que estuve a punto de streamear hoxe, que é un xogo que xoguei un porrón de veces e que quero streamear, e sei que se o streameo vou manquear un huevo, porque vou paniquear moito. Máis que nada. E de feito estuve a punto de xogalo porque se pasa en... O sea, eu que xogo conozo moito, paso en pouco máis de 2 horas. Que pasa? Hostia, acabo de facer llañapa sin querer ao bicho ese. O que pasa é que perdín os choios. Que pasa? Que como ese xogo ainda o pasei fai pouco outra vez, dáme bastante pereza volver a pasar. Hostia, aí hai algo. Que asco. Oh. Pasa que ao facer eso ahora non me podo curar, pero bueno, non pasa nada. Arriba non chego, non? Ah, pois sí, sí que chego. Aquí non sei se estuve, creo que no. Ou sí. No, aquí nunca estuve. Estos xorrobos que son? Oh. Vedes que Horret agora foi, cando lle dei así, foi pa dereita e eu quería ir pa esquerda. Estas cousas son de adorno, non son nada. Indicarán un camiño, ou que carallo son estas cousas? Ou será pa... Igual son para engancharme máis adiante. Me dá a min que sí. Hostia puta, a pedra, chaval. É que sabes o problema? É que cando estás a 2 de vida, dependendo do ataque, como se estuveras a 1. Porque podes morrer dun golpe. Hostia. Oh no. E non podo escapar. Sí, podo escapar. Podo escapar. É que... Non sei se é un boss ou un mini-boss. Supoño que é unha especie de mini-boss. Menos mal que dei a volta.
Entendistes, non? Sácanos de aquí. Desde cando un pouco de latocino lixeiro se castiga con unha condena de por vida. Que carallo. Date pie, sácanos de aquí. Tenemos sitios aos que ir, bichos que ver, vale, tens que vir lá. Hostia, foi a mellor safada da miña vida. Que pudera escapar foi a mellor safada da miña puta vida. Non me podedes negar, Ainda que xa sabedes. Hostia, que é unha pedra, tú. Vale. Antes de baixar... É que eu eso non sei se é un boss realmente, Cando che deixan escapar é que non é un boss, é que é un bicho tocho. Quítame dous, como non. ¡No! A tentación de escapar é fuerte. Hostia. Ten moito alcance, Ten moito alcance ese puto bicho. Como de que falabas antes. Ah, vale, xa. O que me jode neste xogo é o de que che quiten 2 de vida por golpe, tío, tan pronto. Que o fagan máis tarde, vale, pero que o fagan tan pronto, tío. Me revienta mucho, tío. É que non sei se o podo saltar por riba del. Non lle dei. Buah, tío, non pensei que me fose a dar. É que por riba non podo saltar, verdad? É que eu creo que non dou saltado por riba do bicho. Hornet salta moi pouco po bicho que é ese. É que me tenta saltarlle encima, pero eu creo que non dá, Eu creo que non dá. Buah, é que non me podo acercar sin levar unha hostia. Buah. É moi jodido, E ten moito alcance. Merda, tío. Como me liou aí? Pensei que me iba a atacar e que lle podía golpear. Pois sí que é chungo, sí. Pensei que era máis fácil, pero joder, é que o feito de que todos os putos enemigos che quiten 2 de vida cando estás con 5, tío. Que literalmente tes 3 de vida, como moito. Como moito. É que non vexo a forma de poder atacalo con eficiencia. Buah, que alcance ten, tío, que é unha animalada. Teño que me curar, porque así empezo de cero.
Tío, que non sei como atacarlle. É que o problema non é que me mate. O problema é que non sei como atacarlle de forma eficiente. Entre que teño pouco alcance e ataco moi lento, non... É como que me dá rabia non poder atacar máis rápido. Joder. Estaba claro que me iba a matar. Estaba claro que me iba a matar. O problema de todo isto é que non sei se me sirve de algo matar ese bicho. Sabes, que é o peor. Estou me obcecando con él cando non sei se me sirve de algo matalo. Ahora mismo. Poderéis saltar por encima de él. Non me foi. Non me foi o botón de ir para baixo. Literal. Non me foi. Non podo saltar por riba dele, entendo. Bueno, fallei segundo. Vale, sí que podo, pero non me vale moito. Non sei se me renta moito. Non sei se me renta moito facer eso. No, a ver, eu xa sei que o bicho ten pinta de ser demasiado chungo para matalo agora. Pero bueno, non sei. Voulle dar un último try. É que ten moito alcance, tío. É o que me reventa do bicho este. É que non teño nada que facer porque ten moito alcance. E eu teño a mierda de alcance. Non me dá tempo a escapar porque non teño dash, non teño velocidade, non teño nada. Son de plastilina. Entonces teño claro que este bicho ahora non se pode matar. Ou bueno, por poder pódese, pero moi jodidamente. Eu por eso creo que en si o xogo... Se o xogo che deixa volver para atrás, non che encerra aí, é porque claramente se está dicindo dá a volta porque é moi pronto, amigo. Buf, aí non chego. Hostia, que é un lume. E que o problema é que non teño nin a máis puta idea de a onde teño que ir, tío. Hostia, como corre esta mierda.
Non estaba usando o mapa. Hostia, que fillo de puta! Vaya cabrón o bicho este, chaval. Acércase a unha nativa destas ardentes... Será a caravana este? Acércase a unha nativa destas ardentes terras baixas. Non temas, amiga. As pulgas non somos máis que humildes viaxeiras. Ben, ainda que como a ti non son destas terras. Solo estou de paso. Un espírito afín. Din que paos errantes é boa sorte encontrarse nun camiño descoñecido. E agora que nos coñecemos debes saber que eu son Mosca, o mestre das pulgas e tamén desta caravana, efectivamente, é da misión. O noso viaxe apenas comezou, pero és benvida a quedarte aquí un rato, forasteira, onde os camiños son oscuros e tortuosos. Os bichos deben permanecer unidos. Do Desna, estou dicindo benvida a nosa caravana forasteira. Eres unha pulga moi curiosa e extraña, verdade? Sin pelaxe nin alas. Bromeo, claro, as pulgas son os célebres bromistas. Ajá. Pareces un pouco cansada, non é así? Pouco saludable. Podes descansar con nós aquí se o desexas. É agradable, oscuro e o calor de abaixo trae boa saúde. Ainda así é mellor que non te quedes moito tempo. Despois de todo non és unha pulga. Hostia, non lle gusta que golpee o choe. Vale. Ei, non se amarrou. The fuck? Vale. Ajá. Mira que son falsos, Puta falsedade de bichos, tío. No, que me van pos pinchos, tío. É que o que non me gusta destas mierdas, rebotan moito. A mala fe están os rebotes, que se esparzan tan fácil, tío. Porque espárcense, pero non chos recolle antes de que vayan pa baixo. Como pasaba co geo, tío. Esa pedra estou por apostar a que che quita 2 de vida, tío. É que estou por apostar que quita 2 de vida esa puta pedra. Non sei, cheírame que quita 2 de vida. Esta zona xa estiven aquí, verdad? Sí. Vale, a misión secundaria en que consistía, by the way? Obviamente, non, xa falei. Aunque non sei de que teño que falar. Ui, vai ben a pedra. Que non é... Doume, será pu... Non estaban aquí. Onde estaban as pulos? Era aquí, non? Pensei que non me daba, e sí que me dou. Era aquí, joder.
Imagina fora. Ese pueblo tamén está pendiendo un muro de deseos en el cual vende venir. Estás buscando pulgas para que se unan a túa caravana. Sí. Chegou o momento de que as pulgas nos reunamos e viexemos xuntas, como ocorreu nas xeracións anteriores. As moitas pulgas deste reino deberían acudir en masa á nosa caravana, pero corren tempos perigosos. E tamén os sintes, verdade? Nosas pobres primas aí fora escondidas. Pero enténdeche ben, forasteira. Axudarásnos a encontrar as pobres pulgas perdidas, verdade? Fine. Vais a ver estas terras por miñas propias razóns, maestro de pulgas. Sen embargo, se encontro alguna pulga nas miñas vexas, ajudarei o mellor que poida. Non podría pedir máis. Deben de estar todas escondidas ou atrapadas en lugares perigosos. Pero se os azuza, seguro que virán ata nós. Correno, bendiga as túas vexas e manteña a salvo. Que manteña a salvo, por permite que descansar aquí con nós sempre que os camiños se hagan de boa. Desexa actualizado. Vale, o sea, teño que rescatar 5, rescatei unha. Va, son as 9 xa, tío. Son as 9 xa. Dame rabia, porque hoxe puden xogar moito máis. Polo menos xa non che digo 2 horas, pero 1 hora máis sí que puden haber xogado. Pois nada, vou non deixar aquí. Pois nada, gracias por ver este stream e vémonos no próximo. Boa noite. Chao.